Benvido outro día máis, Álvaro, como andamos? Boas tardes, compañeiras, que tal? Moi boas tardes, todo ben? E ti que tal? Véxote hoxe así un pouco relaxado, demais. Sí, estamos como o tempo, non sabemos se vai chover moito, se vai chover pouco, vamos a modiño, sempre cae algo, pero nunca é demasiado. Sí, escampando así aos cachos. Algo así. Quería facer un paréntesis antes de empezar con os nosos, dicirlle os da sección da bancada que vai a previsións que facedes. Os Clippers non van chegar nin a finales de conferencia. Van gañar a NBA os Lakers. Mellor xogador Doncic, maior progresión Doncic, a Liga gaña o Atlético de Madrid e a Champions o Chelsea. Xa está. E hasta aquí eu quería cambiar todo ao contrario, ao revés. Malo será que algún dos tres non acerte algo, a verdad? Ningún, non vamos a acertar ningún. Eu quería a quiniela ou algo. unha porra, como fixemos coa parte política. Tamén. Pois deberían propoñer unha porra. Os datos xa quedan aquí, xa está feito. Anota os meus, entón. Isto queda grabado. Despois escoitámoslo de novo para non poñernos agora a anotales. Vale, estamos dunha semana que está tinguida de negro en todos os aspectos, porque estamos na semana, bueno, no día contra a violencia de xénero, na semana, eu prefiro dicir a semana, contra a violencia de xénero, levan todo o fin de semana preparándonos po día de hoxe e van a votar mañán e pasado falándonos do que aconteceu o día de hoxe. A sección de hoxe, en vez dos nosos, quero que se chame as nosas, porque penso que a miña intervención ten que acabar aquí. Quería preguntarvos solamente dúas cousas. A primeira de todas é se vos pensades que se fai o suficiente, non digo a nivel solamente político, sino cultural como país. E despois, que tipo de solución a corto plazo, non imos ir a medio ou a largo, porque todos sabemos que debería basearse na educación, primeiro de todo, pero a corto plazo, que tipo de medidas? E engado, porque hasta aquí tiña máis ou menos pensado, pero engado unha última hora, non sei se vistedes a víctima de violencia de xénero, non me acordo o nome, que é unha muller inmigrante que vai en cadeira de rodas, quedou en cadeira de rodas porque defendía a súa irmán dos disparos do que era o seu cuñado, gritoulle a Ortega Smith na cara que con este tema non se debe facer política. Non me gusta repetir ese nome, pero o impresentable de Ortega Smith non se dignou nin sequera a mirala. Deulle a espalda e a tipa quedou ali gritando bastante afectada. Simplemente informarvos, por si non sabíades que aconteceu eso, e facervos esas dúas preguntas. A que queira contestar primeiro? Bueno, é verdade, penso que é un tema que me toca bastante cerca, penso que non se fai nada. A ver, a nivel político, sí, cando veñen as eleccións, partidos de esquerda, supostamente progresistas, vamos dicir así, prometen o ouro e o mouro dentro da súa campaña electoral, imos a facelo todo porque... bueno, mata máis con ETA puxéronse moito máis serios e mata máis o machismo que a ETA. Eso creo que é algo que deberíamos ter en conta. Pero, perdona que te interrumpa, porque empezamos a contar as cifras das víctimas de violencia de xénero no ano 2003, creo que foi, 2003. Sí. ETA levamos contándolas desde os 70. Claro, pero si contamos, por exemplo... Sí, pero pensa que en 16 anos hai máis mulleres asesinadas, mortas non, asasinadas que víctimas de ETA. En 13 algo anos. Impresionante. 16, perdón. Pero, ademais, a nivel social e cultural tampouco, porque sí que... Pois o 25N, pois en todos os colexios se fan pois festivales, cancións. Eso está moi ben, pero se non lle explicas que é e para que sirve, só lo tratas unha vez ao ano, é como cando che falan do inventor da escoba, que ti te quedas ese día con quen inventou a escoba e 3 semanas despois dinche quen inventou a escoba. Gallego era, podía ser. Non sei, eu dei no segundo de primaria. O futbolín seguro que era gallego. Sí, donde Fisterra. Sí, o que non sei é a escoba. Vale, pero... estando totalmente de acordo co que estás dicindo, eu quería centrarme porque que se vamos ás medidas que deixen poso e que non sexan a corto plazo, como vos dicía antes, era o aspecto educativo, pero a nivel como mulleres que sodes, porque aparte de chamarlle violencia de xénero, non estou en contra de que se chame desa maneira, pero hai que facer moito fincapé en que é unha violencia machista. Completamente. No 99% dos casos. É que as cantidades, os datos son abrumadores, que a violencia cara ás mulleres, cara a nós. E respecto á primeira pregunta que fixeses de se creemos que
suficiente o que hai ata agora. Eu, pola miña parte, digo que non, basicamente porque siga habendo asasinadas. Mentras haxa asasinadas, o que se está facendo non é suficiente. Eso vese e reflexase e saen noticias todos os días. Despois, a parte, medidas a corto plazo, xa é máis complicado, porque coincidimos todos en que a base para aprender algo é a educación, non? Pois para poder cambiar as mentalidades que veñen, as mentalidades do futuro, porque cambiar as mentalidades de agora non é tan fácil. Pero a chave está en educar nese cambio, en educar que o normal sexa a igualdade. Entón, as medidas a corto plazo son difíciles, pero fago pincapé en eso, en que eso a solución é a largo plazo, empezando dende o principio da vida. Vale, reventoume un pouco o final a miña compañeira, Alicia, porque esa era unha especie de conclusión despois de haber falado de todo isto, é que dá igual o que che prometan en campaña electoral. Se as eleccións son en marzo, o problema non vai estar solucionado en abril. Non, para nada. O problema, se se empeza a tratar en 2019, quizá empecemos a solucionalo no 2025. Pero que, por exemplo, creo que o problema está, o sea, algo que eu sí que faría a corto plazo, que sei que non sirve para moito, pero é prohibir, por exemplo, en publicidade, mensaxes como unha nova campaña que hai de Tinder que di estoy soltera para poder hacer lo que quiera. No, mira, para poder facer o que queiras, podes estar solteiro ou con mozo. Creo que desde ese momento en que empezas a asumir que no momento de ter parella podes empezar a deixar de facer cousas como sair cas túas amigas e despois non me gusta que... Todo empeza por pequenas cousas. Oxe, como saís cas túas amigas en vez de quedar comigo, que sí, o os meu día micromachismos. libre. Despois empeza por non me gusta que poñas esa falda e acaba como acaba. Non é dun día para outro unha persona non mata a outra, porque, o sea, un home non mata a unha muller. Onte eran felices e contentos e nunca insultaren, nunca lle rozara un brazo e hoxe a mata. As cousas non van así. Pero eu creo que empezaría por cousas así. Non podes permitir que unha campaña diga precisamente cousas que despois imposti nas túas campañas en contra da violencia machista. Non deixes que te controle, vale, pero entonces por que permites unha campaña que fala de control? Justamente, eu creo que na publicidade hai moitas cousas que poderíamos cambiar, modificar, que todo ten que empezar no reflexo da sociedade, non só na sociedade. E tamén, según decía Ángela agora, bueno, o que comentaste ti dos micromachismos, é que por que son micromachismos? Son machismos, o sea, de micro ten pouco. Totalmente de a acordo. palabra está feita un pouco aí ca trampa, como a todo o que fan en relación ás mulleres. Ten razón. Entonces deixamos esta gran reflexión. O único que quería era darlle altavoz, penso que a quen o merece. Punto. Pois sí. Gracias. Nada, gracias a vos.